consumo, como toda a enerxía eléctrica que se xera, ten dúas vertentes, ás veces contrapostas. Unha é medioambiental e outra, por suposto, é económica, a que vostede xa facía referencia tamén na súa exposición de motivos. Con respecto ao medio ambiente, consideramos que o autoconsumo só ten sentido de aplicarse con renovables, participando así das ventaxas que teñen estas fontes de enerxía e, ademais, poderíase xerar algún aforro debido á reducción das pérdidas de transporte de enerxía. Pero no que atinxe ao aspecto económico, isto empeza a complicarse bastante máis. Non podemos analizar desde este punto de vista unha forma de enerxía por separado. Temos que enmarcala no contexto no que nos atopamos se queremos apreciar correctamente a súa repercusión no caso dunha instalación masiva. Neste intre quero contextualizar a situación actual do sistema eléctrico, no que temos unha electricidade cara por exceso de capacidade de produción, o doble da que se consume, e temos unhas redes de distribución sobredimensionadas que foron calculadas para un incremento da demanda, pero en realidade, vostedes saben que desde o ano 2008 vense producindo unha disminución da demanda. Volvo a repetir que o gran problema do precio da electricidade en España foi a ausencia dun plan de renovación e implantación de novas fontes de enerxía con un mínimo de sentido común. Levouse a cabo un crecimento desmesurado do sistema sin ter en conta si se necesitaba esa enerxía ou non. Se tivo en conta que só se tuvo en conta que mentre se construían novos centros de produción de electricidade, todo iba ben, xa que xeraban unha industria ao seu redor. Pero, paralelamente, viñase acumulando un déficit de tarifa sin que absolutamente nadie fixese nada para atallalo. Di vostede na súa exposición que se produciría unha reducción de prezos de mercado. Pois non vemos para quen. Mire, cando analizamos o impacto económico desta enerxía, non só temos que falar de se o propietario que instala lle vai a ser máis rendible ou non. Iso é algo que ten que valorar o promotor da instalación. Senón que temos que valorar o impacto sobre os demais consumidores, que son a gran maioría, aqueles que non teñen nin posibilidade física nin económica para instalar unha renovable para autoconsumo. Non debe resultar moi difícil ver que nun sistema xa sobredimensionado e con uns costes fixos, se restamos consumidores, o precio da tarifa eléctrica se vería incrementado, xa que serían menos consumidores a pagar o mesmo sistema eléctrico. O precio da electricidade tampouco é simplemente uns costes fixos e outros variables, senón que hai que ter en conta o momento no que se xera esa enerxía, xa que os costes varían moito segundo as horas do día e segundo a época do ano. O autoconsumo con balance neto non é un sistema homoxéneo na súa produción, xa que na súa maior parte baséase en enerxía solar. É dicir, verte a rede nunha franxa horaria na que a enerxía é barata e compénsase consumindo nunha franxa horaria na que a enerxía é máis cara, producíndose así de novo un incremento da tarifa eléctrica. Tamén fala vostede de autoconsumo con balance neto baseándose en renovables de alto grado de maduración. Pois xa me explicará de que grado de maduración estamos falando, porque non hai renovable que compita en precio coas enerxías convencionales. Non hai unha renovable que garantice o suministro as 24 horas do día e os 365 días do ano. Nin siquiera hai unha renovable que garantice o suministro nas franxas horarias nas que máis se necesita a enerxía. Polo tanto, cabe concluir que non podemos falar tan facilmente de enerxías renovables de alto grado de maduración, cando menos a día de hoxe. E cando falemos de renovables, o que temos que valorar é o respeto polo medio ambiente ou que son inagotables, pero non poñelas nun marco estritamente económico á mesma altura das enerxías tradicionales. Para terminar, quero dicir que o autoconsumo con ou sin balance neto
legislativamente encádrase dentro das competencias básicas do Estado por afectar ao réximen económico das instalacións de xeración en réximen especial. En todo caso, como xa dixeron ustedes tamén, o Goberno ten manifestado a intención do desenvolvemento para este tipo de instalacións unha vez se regulen as condicións administrativas, técnicas e económicas do consumo de enerxía eléctrica producida no interior da rede dun consumidor para o seu propio consumo. E así tamén está previsto na disposición... Vaya rematando, señor Santos. Gracias, Presidenta. Así tamén está previsto na disposición adicional segunda do Real Decreto 1699-2011, polo que se regula a conexión á rede de instalacións de produción de enerxía eléctrica de pequena potencia. Polo tanto, xa concluo, non estamos pola labor de que nos quiten nada, pero tamén temos que respetar o que son as competencias neste momento que pertenecen á Administración estatal. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Santos. Para pechar o debate desta iniciativa, señora Adán Villamor.